Despois de 4 anos en publicar disco, a cantante Boiza volve con Valiosa, o seu cuarto álbum en solitario. Un traballo no que a artista de Moaña abre as portas da súa vida para falar de maternidade ou bullying. Un disco íntimo, pero tamén reivindicativo, que abrirá esta noite o ICFEM Festival Tui Valença. Vigo, Moaña e Ría forman parte da súa historia e dende este miradoiro Boiza bota a vista atrás para presentar o disco máis persoal da súa carreira. A miña carreira artística mudou da mesma maneira que mudou a miña vida persoal, porque como non teño un persoaxe, como son eu mesma. Despois de 4 anos volve con Valiosa, 11 cancións nas que mestura hip hop, soul e afrobeat, pero nas que sobre todo se mostra sen filtros. É un disco no que estou moi desnuda e penso que deberíamos de deixarnos ser un pouco máis vulnerables para que poida entrar dentro de nós pois a mensaxe de amor, a mensaxe de paz. Fala de maternidade, de bullying, dos estereotipos, pero tamén da forza para reconstruirse, porque Valiosa é unha mensaxe para todos. Después de tanto ruido y de tantas depresiones, mi amor por fin comienza a florecer. Un grito de valorización justamente para as persoas que sufren bullying, as persoas que non se senten seguras consigo mesmas. Leva máis de 2 décadas abrindo camiño na escena urbana galega, tempo suficiente para comprobar que ás mulleres aínda se lles segue exixindo máis. Penso que sí que necesitaríamos unhas cuotas, non por impor ao público a que escoite máis mulleres, senón a que haxan máis oportunidades para as mulleres que escoitan. Un traballo que presentará no ICFEM e co que demostra que ás veces son máis revolucionario simplemente atreverse a ser unha mesma. Quedan coa previsión do tempo. Volvemos despois do telediario. Mei Cantón, boa tarde. Olha pra frente, tem a tua luta presente. Bate naquilo que sentes, com convicção ser valente. E mexe, mexe, parte com toda essa raiva. Sai do conflito, batalha, foge à procura da calma e ruge, emerge.